Bueno, buenos días a todos y todas. Finalizamos el año con esta sesión técnica en la que os vamos a contar uno de los proyectos europeos que estamos desarrollando en estilos de vida saludables. Y para ello nos acompaña Alba Regueira Castro, perdón, que forma parte de la REGAPS. Cuando quieras, Alba. Bueno, pois entón eu vou presentarvos agora un poquinho a nosa participación nestes proxectos. Primeiro nada, pois de novo dar as gracias a todos os que estades presentes nesta última sesión do ano. Vamos centrar un poquinho dentro dun proxecto que estamos levando a cabo que é Health for EU Kids. É unha European Joint Action que busca mellorar a saúde da infancia en Europa mediante a transferencia dunha serie de boas prácticas que vamos a ir explicando un poquinho. Nun primeiro lugar, quería poñernos un poquinho en contexto por que hicimos este proxecto, por que nos decidimos a participar. Pois, basicamente, Heads for EU Kids acoplábase moito dentro do noso plan de obesidade cero, ata o punto de ser un pequeno plan obesidade cero en miniatura, aínda que únicamente centrado en nenos. Bueno, como sabedes, o Plan Obesidade Cero divídese en 3 eixos de accións, que son potenciar as contornas promotoras de saúde, capacitar en decisións máis saludables e innovar e investigar en promoción sanitaria. En concreto, Heads for EU Kids axustábase dentro do primeiro eixo, que sería potenciar as contornas promotoras de saúde, e dentro do objetivo de promover a saúde nos barrios. En canto aos motivos para esta intervención, pois, bueno, sabemos que a obesidade é un grave problema a nivel mundial e que existe evidencia moi amplia que relaciona a prevalencia de obesidade e sobrepeso en nenos e adolescentes con familias con baixo nivel socioeconómico, con familias con pais e nais con sobrepeso e con aquelas pertencentes a zonas residenciais desfavorecidas. Abaixo citamos un artigo de Cruzan Rosario, onde se pode ver ese aumento da prevalencia da obesidade conforme o estatus socioeconómico é máis baixo e conforme o índice o IMC materno é superior. En concreto, centrándonos agora un poquinho máis no que é o propio proxecto, este é un proxecto de intervención comunitaria onde participan 12 países e está formado por 6 grupos de traballo, onde tratamos a diseminación, a avaliación, a coordinación, a transferibilidade e dúas boas prácticas que se están a levar a cabo. Por unha parte, Smart Family, que é unha boa práctica que se levou a cabo en Finlandia que busca dar consellos, coñecementos ás familias para que poidan adquirir hábitos de vida saudable e, por outra parte, Grunau Moves, que é a que estamos en concreto nos participando e que vou vos explicar despois un poquinho máis detenidamente. En canto aos obxectivos xenéricos do proxecto, pois evidentemente poñer en marcha estas boas prácticas, a de Grunau Moves e Smart Family, tamén estudar os requisitos de implementación destas boas prácticas e facilitar a transferibilidade e sostenibilidade aos diferentes Estados membros. Pero ademais busca reforzar este enfoque cooperativo entre todos os países na loita contra a obesidade infantil, facilitando pois, que haya un intercambio de coñecementos e de habilidades. E ademais mellorar a planificación e o desenvolvemento de políticas para reducir a obesidade infantil tanto a nivel europeo como a nivel nacional, como regional, como incluso local. En canto ao noso proxecto, bueno, o noso grupo de traballo en particular, que é Grunau Moves, os seus obxectivos específicos, o que busca é adoptar unha serie de medidas que sean integradas en diferentes áreas políticas, cunha acción intersectorial e participativa que permita crear uns contornos máis saudables e así reducir a obesidade infantil. En concreto, o que busca Grunau Moves é reducir un pouco estes ambientes obesogénicos, entendidos como tal como esta suma de influencias que as oportunidades, o entorno ou as condicións de vida teñen para que haya este incremento e o desenvolvemento de obesidade en poboacións. Busca a través dunha intervención comunitaria sobre barrios vulnerables, que é unha das condicións do proxecto, para que se facilite posteriormente a actividade física. En canto a de onde surdiu esta boa práctica, pois surdiu dun proxecto que se realizou nun barrio de Leipzig de Alemanha, que se chama Grunau, e do que despois o proxecto colleu o seu propio nome. Foi un grupo de investigación formado por traballadores sociales, axudantes de investigadores, e que se levou a cabo a través da Universidade de Leipzig, tamén de coordinación con a Universidade de Ciencias Aplicadas de Leipzig e da propia cidade.
Aparte deste grupo de investigación, tamén tiña unha serie de grupos accesorios, onde estaban representantes do Servizo de Saúde, das aseguradoras, que eran os que financiaban o proxecto, das universidades participantes, e unha serie de representantes municipais, tanto de educación como de sanidade, como de parques infantís, de espazos verdes, formaron o que era unha especie de grupo core, un grupo central, que era a través do cal diseñaron unha serie, bueno, quixeron que fose de forma participativa para diseñar as diferentes accións que se levaron a cabo despois no proxecto. En canto ás accións que se levaron a cabo, tiveron en conta, o que buscaban era incidir sobre estes determinantes de saúde, tendo en conta que este barrio de Brunao era un barrio con unhas condicións socioeconómicas baixas. Entonces, levaronse a cabo unha serie de accións para incidir sobre estes entornos. Pois algunhas das accións que se levaron a cabo, que citamos aquí, pois sería, por exemplo, activos na ida volta á escola, que buscaba un aumento da actividade física nos espazos públicos, pero tamén a través dun empoderamento da poboación. Levouse a cabo un proceso participativo con 2 escolas de primaria e un arquitecto paisaxista. E o que se fixo foi levar a formadores aos colexios, onde informaron os nenos sobre cales eran os diferentes tipos de exercicios vigorosos, estudaron con eles as rutas que facían na ida e na volta á escola, a súa casa, e elaboraron unha serie de ideas de xogos para poñer en prácticas na rúa. Establecéronse, como podedes ver aí, unha zona A e unha zona B. A zona A era unha que estaba de camiño á escola e a zona B nunha zona que estaba tamén moi concurrida, onde había un parque infantil, un centro sociocomunitario, un centro de saúde, e elaborouse unha medición antes e despois mediante unha adaptación da SOPARC, que é un sistema de observación de xogo e actividades recreativas na comunidade. E o que se observou foi un aumento da actividade vigorosa, tanto na poboación xeral como especialmente cun 19,32 do ratio en nenos de 0 a 12 anos. Outras actividades que se levaron pois, foi establecer unha copa de fútbol de Grunao, onde buscaban, a parte dese aumento da actividade física, que aumentase a cooperación entre escolas e clubs deportivos. Realizouse unha copa anual de fútbol en espazos públicos e o que tiveron como resultado foi ese aumento de colaboración entre clubs deportivos e escolas con ofertas regulares. E ademais tamén se conseguiu que esta copa de fútbol de Grunao puidese permanecer no tempo, que é outro dos obxectivos do proxecto. Outras accións que tamén se levaron a cabo foi establecer unha serie de folletos como Cor Saúde Grunao, que o que buscaba era non só a difusión da propia Grunao, senón tamén da oferta de promoción de saúde dentro do barrio, ou levar a cabo actividades de nutrición cos nenos de preescolar, ou incluso levar a gimnasia que se facía nos colexios para que algunhas horas se fixese na rúa. Con eso chegamos ao noso proxecto, que este sería un poquinho o cronograma que estamos levando a cabo. Heads for EU Kids iniciouse o 1 de decembro de 2022 e ten un prazo de aplicación ata 1 de decembro de 2025, con unha serie de fases de implementación, de preparación e de evaluación que vamos a comentar agora un poquinho. Dentro da fase preparatoria, en primeiro lugar, tivemos que escoller o noso barrio, en concreto o noso municipio, que neste caso foi Ponteareas. Realizouse un análisis do municipio a través de factores sociais, educacionais, ambientais e epidemiolóxicos. E, bueno, Ponteareas adaptábase ás características que se solicitaban desde Heads for EU Kids, xa que tiña un produto interior bruto per cápita e unha renta disponible por habitante que eran bastante inferiores á media de Galicia. Ademais disso, tamén contábamos cun gran apoio dentro do concellos que nos iban a permitir levar a cabo as diferentes accións. O seguinte punto foi construir unha mesa participativa no municipio, que sería este grupo core que tamén existía dentro do proxecto Grunao, con representantes do Concello, de Educación, de Sanidade, de Deporte e de veciños. A súa función é un pouco funcionar un pouco como o nexo, tanto con as autoridades locais como con os restos de factores, de grupos relacionados con promoción de saúde do municipio, como tanto a nivel sanitario, como a nivel educativo, como a nivel veciñal, como a nivel de administración. Con isto, a súa función sería crear unha rede de saúde a través da cal, en colaboración, elaborar as diferentes accións que se vayan a levar a cabo en Ponteareas para cambiar o entorno e reducir así a obesidade infantil. Dentro da fase preparatoria tamén estaría, por suposto, o establecemento dunha metodoloxía que estamos facendo co Grupo de Traballo Europeo,
que nos axuda tamén a desenvolver e avaliar unha rede de saúde no barrio. Centrándonos agora na fase de implementación, o primeiro é realizar un análisis de percepción da contorna actual pola cidadanía do municipio. Para elo, tamén en colaboración co proxecto europeo, estamos levando a cabo unha serie de metodoloxías, como por exemplo a Oceanic Environment Tool, que é unha adaptación de Place Standards Tool do goberno escocés, que é un poquinho a gráfica que vendes á dereita. A idea é ter unha especie de fotografía de cal é a percepción pola cidadanía do seu barrio, neste caso de Ponteareas, para saber un pouco cal é a problemática que existe, onde debemos incidir, pero tamén que é o que temos que potenciar. Bueno, para este análisis da percepción, pues tamén estamos utilizando Photovoice, Motion Detector e outra serie de metodoloxías. O seguinte paso dentro da implementación sería a creación desta rede de saúde xunto co Grupo CORE, formada tanto por centros educativos como por centros de saúde, asociacións deportivas, AMPAs, asociacións veciñais, que a idea é un pouco que con colaboración co Grupo CORE se establezcan esta serie de accións de forma participativa para modificar estos entornos dentro do municipio. O seguinte tamén sería a identificación dos activos do municipio. Para elo, a Regaps tamén estamos colaborando moito, tamén coas nosas responsables de área que se encontran en Vigo, que están facendo unha búsqueda activa dos activos no municipio, e tamén nos queremos apoiar con Atopa Saúde, que é esta plataforma que sairá pronto, que é unha especie de buscador tipo Google, onde poderemos ver todos os recursos e todos os activos dos diferentes municipios de Galicia. Por último, por suposto, sería a implementación das accións xunto coa rede de saúde. Finalmente, pasaríamos a unha fase de avaliación con diferentes indicadores de proceso e de resultado das diferentes accións que levemos a cabo. Tamén se fará un análisis DAFO de debilidades, ameazas, fortalezas e oportunidades do municipio e da promoción de saúde en nenos. E, bueno, finalmente, en canto a cales son os beneficios deste proxecto, a mellora dos hábitos de vida dos nenos e da comunidade, creando estas redes de saúde e este entorno favorecedor de estilos saludables, é tamén moi importante que perdure tamén no tempo, unha vez que finalice este proxecto. Ademais de capacitar os cidadáns en materia de promoción de saúde para que sean eles os que poidan escoller esta opción máis saudable. Sen nada máis, moitísimas gracias. Muchas gracias, Alba. Bueno, con esta, espero que os haya gustado. Con esta sesión finalizamos las sesiones de este año y, bueno, desde la Dirección General os deseamos felices fiestas a todos y todas. Muchísimas gracias.